O presidente de Portos de Galicia anunciou esta mañá o balance tras o primeiro Consello de Administración do ano de Portos de Galicia, unha reunión onde se deu conta dunha serie de temas que teñen que ver coa xestión portuaria do ano 2017 e a execución orzamentaria. No primeiro tema, o balance do ano 2017 desde o punto de vista da xestión dos portos autonómicos, no que atinxe aos peiraos comerciais, podemos decir que estivemos no 1.730.000 toneladas cargadas e descargadas en esas instalacións, que supoñen un incremento do 1% desde o punto de vista do mesmo período do ano 16. Creemos que é unha valoración positiva, estamos nunha fase claramente ascendente logo duns anos que hubo algunha baixa certamente puntual. No conxunto da recadación e facturación, dende Portos chegaron os 17.400.000 euros, o que supón un incremento do 2% en relación ao ano anterior, o 2016. Pero o máis importante é que, respecto ás previsións orzamentarias iniciais que establece o ente público ao inicio de cada exercicio, foron casi 1.200.000 euros máis de facturación. Iso tamén merece unha avaliación positiva que demostra que a reactivación económica está chegando tamén aos peiraos autonómicos. Desde o punto de vista da venda de peixe nas lonxas do sistema portuario autonómico, estamos falando dunhas cifras prácticamente récord, porque estamos nos 307 millóns de euros de valor en primeira venda, que supón un incremento aproximadamente 12% e se corresponde a un movimento de 120.000 toneladas de peixe, insisto, nas lonxas autonómicas. Ademais, co peche do orzamento, no capítulo 6, o de investimentos, dende Portos de Galicia estiveron nun 80% de execución presupuestaria. Unha execución razoable, unha execución que amosa que se puxeron en marcha unha serie de proxectos e que se puderon, digamos, levar a pique esos mismos dentro do propio exercicio presupuestario e que tamén, por outra parte, xa outros aspectos que teñen que ver co propio orzamento, como pode ser a execución en gasto corrente, evidentemente se chegou ao 100%, e que, estamos falando de un traballo importante do personal do ente público e que este ano que hai obras importantes que se van a licitar, pois agardamos tamén ter un índice de execución razoable. Con estes datos sobre a mesa, dende Portos de Galicia realizan unha valoración moi positiva e márcanse como objetivo continuar nesta senda e incluso mellorar os datos do pasado 2017. Sí, temos a intención de ter do mantemento, da consolidación, por mellor decir, desos datos que acabamos de avanzar e, se é posible, incrementar. Temos esperanza de que, desde o punto de vista dos tráficos comerciais, podamos subir dese 1.700.000 toneladas acadados este ano e tamén, por suposto, creemos que o comportamento da venda de peixe no momento en lonxas pode ser tamén importante e tamén no que ten que ver coa náutica de recreo, con eses casi 9.000 embarcacións en tránsito no ano 2017, agardamos que, mercede a esa promoción internacional que estamos desenvolvendo coa Axencia de Turismo de Galicia, se poida seguir crecendo. Dende Portos de Galicia teñen claro que a promoción nacional e internacional está recollendo os seus froitos, unha promoción que continuará con intensidade ao longo deste 2018.